non foi por casualidade que o Pazo de Fonseca fora o lugar escollido pola Irmandade da Sanidade Galega para celebrar a súa 9ª Asemblea, senón porque polos seus corredores aínda anda a memoria daqueles médicos fundadores da Escola Médica Compostelá, entre os que se encontran Varela de Montes ou o Dr. García Sabel, a quen a Isaga homenaxeou este ano descubrindo un monumento en bronce, obra do escultor José Molares, que quedou colocado na rúa que leva o seu nome en Santiago de Compostela. Carme Vaquero, da Asociación de Funcionarios, fixo a presentación do acto dando a benvida aos novos membros da Irmandade da Sanidade e presentando as persoas que conformaron a presidencia do acto. Permítanme agora que lles presente as persoas que nos acompañan na presidencia do acto. Don Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela, don Xosé Sánchez Bugallo, alcalde da cidade, don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, don Xoaquín Monteagudo Romero, presidente da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, dona Flora Miranda Pena, en calidade de nova coordinadora xeral da Isaga, don Pablo Bahamonde García, como coordinador saínte, e dona Teresa García Sabel Tormo, filla do noso homenaxeado. E, por suposto, agradecemos a presenza de todos vostedes, membros da Irmandade e novos irmandiños e irmandiñas que hoxe entran a formar parte deste colectivo que ten como obxectivo a creación dunha rede de persoas do ámbito da sanidade en Galicia conscientes da necesidade de que o galego sexa a lingua de uso entre profesionais e pacientes, porque promovendo deste xeito a normalización plena da nosa lingua se normalizará en todos os ámbitos da vida. A Irmandade da Sanidade Galega non ten personalidade xurídica de seu, está integrada dentro da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, entidade que ven traballando desde hai máis de 35 anos pola normalización plena da lingua galega no eido das administracións públicas. O presidente da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, don Xoaquín Monteagudo Romero, rememorou a figura de don Domingo García Sabel como humanista, home de ciencia e galeguista, salientando as súas características intelectuais. Vou fiar a miña intervención moi breve, recordando cando eu coñecín a don Domingo García Sabel. Comentei yo antes ao alcalde na descoberta do busto, que nunha mañá do 5 de xaneiro de 1986, unha mañá nevoenta, chea de chuvia e de frío, alá fomos convocados ao cemiterio de Boisaca, aquí en Santiago, porque se celebraba o 50 cabo dano da morte de Valle Inclán. Aquel día invitaba a calquera cousa menos a sair da casa. E chegamos ali mortos de frío e mollados, un grupo de persoas, entre eles o señor alcalde, don Xerardo Estévez, que daquela era o alcalde de Santiago, e uns cuantos máis, non? E aquela mañán tan mala, que se presaxaba tan mala, converteuse nun día luminoso, porque o orador principal daquel acto era don Domingo García Sabel, o que eu creo que coñecín aquel día. E bueno, don Domingo García Sabel, na súa breve intervención ali en 15 ou 20 minutos, levounos a todos ao Santiago de Compostela de xaneiro de 1936, as semanas en que el atendeu como médico, supoño que aínda novo, a don Ramón María de Valle Inclán nas semanas previas á súa morte. O feito de escoitar falar aquel home a mí me impresionoume porque desde o primeiro momento me dei conta que estaba diante dun orador excepcional, que estaba diante dunha persoa extraordinaria, que estaba diante dun home bo e xeneroso, e, en definitiva, que estaba diante dun sabio. Eu e todos os que estábamos ali, supoño que como a min, quedamos prendados da personalidade e da oratoria de don Domingos. E desde aquela, sempre pensei que don Domingos era un home, un exemplo para toda a sociedade galega, que debía ser coñecido. Sempre pensei, dixo, que pena que a maioría da xente non coñeza a persoas como en ese caso era García Sabel. Nese contexto, vimos agora, casi 30 e tantos anos despois, a homenaxear a través da Irmandade da Sanidade Galega a don Domingos, e penso que é imposible que en Galicia haxa 12, 15 ou 20 persoas como el, pero creo que estamos todos obrigados a levar unha parte dentro de nós, a levar unha parte de don Domingo, da personalidade de don Domingo, e a levar aquela parte boa, nobre, xenerosa, de defender
evidentemente, a súa profesión, pero de defender tamén a cultura galega e a lingua galega, incorporar a lingua galega como instrumento de relación profesional, como instrumento de traballo e como elemento vertebral da personalidade do noso pobo e da nosa cultura. Deu lectura á acta dos acordos do padroado para a celebración destes actos a irmandiña dona Marisé Fernández. Dedicar a asamblea deste ano a figura do doutor Domingo García Sabel, polo que representou na medicina e polos seus ensaios científicos publicados en lingua galega, en tempos no que foi unha honrosa excepción, prestixiando o idioma nos ámbitos universitarios e profesionais nos que, se non había hostilidade cara ao noso idioma, si indiferencia. O doutor Domingo García Sabel foi un continuador da Escola Médica Compostelana de longa tradición no tempo, constituída por sobranceiros catedráticos e médicos de prestixio no primeiro terzo do século XX. Don Pablo Bahamón de García, que ata agora fora coordinador xeral da Irmandade da Sanidade Galega, fixo fincapé na súa intervención da importancia dunha organización que loite e defenda a galeguización da sanidade en Galicia. E reunímonos porque pretendemos impulsar o uso do galego no ámbito profesional, no noso ámbito profesional, que é a sanidade. Eu teño a certeza de que o galego é útil hoxe e é útil para o futuro. Temos a obriga de defendelo non só porque é a mellor creación cultural do noso pobo, sino porque é un patrimonio da humanidade e é algo que temos que entregarlle aos nosos fillos e aos nosos netos, e por iso nos reunimos aquí e intentamos que cada ano se incorporen novos irmandiños para que continúen este labor de defensa e uso do galego. A doutora dona Flora Miranda, nova coordinadora xeral da Irmandade, saudou a Asociación de Alumnos da Facultade de Medicina presentes no acto, suliñando a importancia da súa participación e incorporación á Irmandade por ser eles o futuro ao tempo que salientou o feito anecdótico dunha maioría feminina no número de ingresos na Irmandade e o papel que a muller está chamada a desempeñar na galeguización dos servizos sanitarios. A comezos deste curso, un colectivo de estudantes organizadas deronnos unha lección de dignidade, defendendo non só as súas condicións como estudantes, senón tamén o dereito ao uso normalizado do galego na Facultade de Medicina. Podo asegurarvos que eu tamén fun alumna organizada nos anos 90 e nunca creería que o estudantado de Medicina conseguira mobilizarse de tal xeito. Nesta facultade hai moitas barreiras para o uso da nosa lingua, así que parabéns Uriela, parabéns Claudia e parabéns transmitídellos ao resto de alumnas e de alumnos. En segundo lugar, quero sinalar tamén a presenza non só de compañeiras veteranas, senón de xente nova, particularmente de mulleres. Na miña práctica clínica cotián constato que cada día, en contra do que acaba de dicir Pablo, somos máis as profesionais sanitarias novas que usamos o galego de modo normalizado. E aquí quero aportar un tono de optimismo fronte ás enquisas que din que se usa pouco galego en infantil e primaria, porque eu vexo futuro, especialmente no meu contorno laboral. E a proba está hoxe aquí, con moitas e moitos médicos residentes. Estou convencida de que o noso futuro non só é feminino, senón que tamén é unha sanidade máis normalizada en galego. Na miña condición de titora de estudantes e de titora de Mires, gústame falarlles moito da importancia da comunicación na relación coas persoas que atendemos. A comunicación é vital para o entendemento, para a empatía, para a confianza, para facer unha boa historia clínica, para explicar ben un tratamento, para comprender os síntomas das persoas que atendemos e para establecer con elas unha alianza terapéutica. E non pode haber mellor comunicación que aquela que se produce cando falamos unha lingua común. É importante coñecer o idioma, é importante coñecer o léxico, é importante coñecer a expresividade das persoas para as que traballamos. Porque a nosa obriga e porque debe ser o noso compromiso, por iso estamos aquí hoxe. Finalmente, quero despedirme intentando darvos unha cálida e cariñosa acollida. Quero agradecer o traballo de Carme,
de Pepe e especialmente de Pablo, que hoxe parece que se despide. Pablo sabe que para min é un referente de compromiso non só na esfera do galego, senón noutras moitas. Gracias, Pablo, por ser sempre un faro, unha luz. Comprometémonos a empregar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade da Sanidade Galega, de acordo co ordenamento xurídico vixente e co pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Os novos irmandiños e irmandiñas foron asinando o compromiso de utilización da lingua galega no seu ámbito profesional. En nome dos novos irmandiños e irmandiñas, tiveron senllas intervencións don Juan Manuel Casares Gándara, veterinario, e dona María Lago Lestón, boticaria. Quero agradecer á Irmandade da Sanidade Galega tanto o convite a esta novena Asamblea Xeral como ofrecemento a formar parte deste colectivo que ten na ciencia, no humanismo e no galeguismo os seus alicerces definitivos. Tamén quero dar as gracias a entidades que conforman o colectivo Galeguizar Galicia polo traballo que desenvolven a prol do uso do idioma do noso país en todos e cada un dos eidos da nosa vida social. A sementeira, cando vai polo rego, sempre será eficiente. Amigos, unha das grandes cuestións para min que ocuparon a filosofía durante séculos, máis polo mío da metafísica, foi a dialéctica entre o deber ser e o ser. Alén da guillotina de Hume, o debate se estableceu sempre entre dúas formas de entender o funcionamento do corpus social e as súas reglas. Hai un deber ser onde a ética e a moral rexen a vida social procurando o mellor para cada un a través do interese xeral, mas tamén un ser onde o individualismo a ultranza couta todas as posibilidades dunha análise seria e dunha estrategia de conxunto que faga doado o desenvolvemento social atinado. Aquí falamos de ciencia, de humanismo e de galeguismo. Tres verbas cuxa combinación define perfectamente o deber ser dunha sociedade saudable. Isto é, un colectivo humano autoidentificado e cun equilibrio e armonía entre os seus que permita acadar os obxectivos de cada quen dende a premisa do ben común. Mais a realidade que eu percibo hoxe en día é que vivimos tempos complicados, que vivimos nunha exacerbación do ser, representado no imperio do individualismo, a mediocridade, o pensamento único e a igualación por sistemas sen un rumbo e un timón nidios. Son tempos duros para a persoa, o concepto central da existencia, que vive pase niño o seu devalar en beneficio do individuo, ese produto desnaturalizado do home, cuxa característica definitiva é a ausencia de alma, de identidade e de ética. É unha honra para min unirme hoxe a esta sociedade. Voulles contar unha anécdota, máis ben unha reflexión que veu a min a primeira vez que cheguei á botica. Verán, tiven a sorte de nacer no seo dunha familia totalmente galegofalante. E sempre foi esta a miña lingua vehicular en todos os ámbitos. Tamén, evidentemente, no trato coa veciñanza. O meu primeiro traballo como farmacéutica foi precisamente na botica da rúa na que medrei e os meus primeiros pacientes foron, tamén precisamente, aquelas persoas que me coñeceron dende nena como a neta de Manuela. Pois ben, saben vostedes o que é o síndrome da bata blanca?
Pois sí, ese curioso fenómeno no que as persoas galegofalantes cambian o castelán cando se atopan co personal médico, farmacéutico, enfermeiro. Cabe dicir que este fenómeno é extrapolable a calquer profesional medianamente cualificado e que é proporcional á cualificación profesional que precise. Atopeime de súpeto que moitas daquelas persoas que sempre me trataron de mariquiña, aínda que a mí non me fixese moita gracia, pasaban agora a falarme en castelán. Ás veces, a miña cara de sorpresa resultaba evidente. Outras, quitándolle ferro ao asunto, contestaba que estudiei en Compostela e non nos Mandriles. Moitas veces, aquelas persoas que se dirixían a min nun castelán forzado e incómodo respiraban aliviadas cando lles pedía que me falasen galego, que seguramente nos entendésemos moito mellor. Mais o certo é que sabemos que isto é demasiado común, que detrás dese castelán forzado agochas a vergoña coa que tanto tempo acosaron a nosa lingua. Non podo obviar que durante todos os meus anos de estudio non podo obviar que durante todos os meus anos de estudio podería contar cos dedos dunha man as materias que tuve en galego, e actualmente, cando me atopo cursando un máster, sobranme dedos para contar as horas que tiven de clase, unha en todo o máster. Espallando, aínda que sexa involuntariamente, a idea do galego como lingua de cotío e o cambio a linguas foráneas á hora de falar das según que temas, como a sanidade e a divulgación científica que hoxe nos acollen. Cantos medios de comunicación podemos atopar na nosa terra que utilicen o galego como lingua maioritaria? É de verdade hai quen quere facernos creer que en Galicia é imposible vivir en castelán. Nunca quixen impoñerlle a ninguén unha lingua que non quere falar. Nunca estivo na miña idea asoballar ningún idioma en prol do galego. Mais hai algo que nin consinto nin consentirei nunca. E aquí sí me poño bastante intransigente, que é que se menosprecie e inutilice a nosa lingua, que se perda co desuso como se estragan as casas pechadas, e que ningunha nena pense nunca que fala mal por levar na punta da lingua as verbas que emanan da nosa terra. O catedrático don Ramón López Vázquez, autor da obra Domingo García Sabel e a Fenomenoloxía, foi quen acercou a figura do insigne doutor ao público asistente á xornada. Ter escolleito como modelo de sanitario ao doutor García Sabel e a Compostela como fonte limpe de saúde, na que colocar este busto servirá para acordarlles ás xeracións futuras polo menos 3 datos sobranceiros na historia desta milenaria cidade. A primeira, que en Compostela existiu unha escola galega de medicina, que García Sabel pretendía continuar proseguindo a estela de Varela de Montes e do admirado Novo Santos. 2, que o doutor García Sabel sabía moito de enfermidades, pero tamén de enfermos e, sobre todo, de enfermos galegos. Foi un clínico que complementaba a ciencia médica coa antropoloxía galega. Os seus diagnósticos sobre unha patoloxía calquera agochaban unha componente cultural de máxima importancia segundo a medicina psicosomática. Eran os dun clínico coñecedor da psicología dos galegos, xa enfermos, xa sans. E 3, Compostela sempre foi espello como cidade relixiosa e universitaria no que Galicia se mirou e segue a mirarse. Desde agora, hai un lugar en concreto e unha figura que ao sistema sanitario galego e aos galegos do futuro lles recordarán un importante capítulo da historia da medicina en Galicia. Este busto do artista José Molares, como pode verse a simple vista, ten moita e despexada cabeza, moito e afoutado peito, e por enriba merecida peaña feita de granito compostelán. Cabo del, con humildade atrévome a botarlle unhas pensadas que paso a contarlles en voz alta. En efecto, don Domingo gozou dunha privilexiada cabeza que desde moi novo puxo ao servicio da causa galega, sempre coa idea de poñela en hora coa europea e garantirlle longa vida no porvir. As achegas de García Sabel á cultura galega son cousas moi sustantivas e desde variadas perspectivas.
Era de xusticia por nun espazo público un recordatorio de quen no século XX pescudou e describiu a riqueza antropolóxica que agocha nos galegos. A filla do homenaxeado tivo para o seu pai celmosas palabras que descubriron a súa inédita personalidade e agradeceu o acto emocionada. Comenzo dicindo que meu pai nace nunha familia compostelán. Tanto o seu pai como a súa nai naceron nesta cidade, en Compostela, e o avó Ricardo tiña o seu despacho de procurador na Praza da Quintana. Así que estamos nunha familia urbana galega. Máis tarde terá ocasión de viaxar ao longo de todo o país como médico, porque entón, no seu tempo, se visitaba aos doentes na súa casa, no seu domicilio. E meu pai recorreu toda Galicia, dende a costa das Rías Baixas hasta Becerreá, hasta a zona interior de Lugo, por todas partes estivo e por todas partes tiña doentes. A nosa casa da Rosaleda se convirte nun centro de irradiación cultural onde pasan compañeiros galegos, onde son frecuentes as reunións políticas, onde veñen os exiliados cando volven a Galicia, pero tamén onde Otero Pedrallo, Fole, Rafael Dieste, Aquilino Iglesia Alvariño, Cunqueiro, Franco Grande, e só por citar algúns, porque senón podo estar aquí toda a mañá. Pero pola Rosaleda pasaron tamén as millores cabezas da intelectualidade española. Zubiri, Américo Castro, Pedro Laín, Julián Marías, Aranguren e tantos outros pasaron por ali. Eu sempre digo que a miña irmá e máis eu tivemos moita sorte, porque nos criamos nun ambiente difícil de imaginar e que non tiña nada que ver coa mediocridade circundante. Claro, agora ustedes están noutra época, pero imagínense na posguerra, que era cando nacimos nós, o que había de cultura en un sitio como Santiago. Bueno, o noso mundo non tiña nada que ver, repito, co que nos rodeaba, que era simplemente o resultado da forte pegada da ditadura franquista. Nos vivíamos noutro mundo. Meu pai non nos educou con doutrina, educounos co exemplo. O traballo serio e constante veíamolo todos os días. Non tiña que contarnos nada, veíamolo ben. En aquel ambiente... voulles contar unha pequena anécdota, xa sei que tarde, pero rápido. Viñeron uns periodistas a darlle un carné honorario, non recordo exactamente o que, pero era algo como un carné honorario de periodista, a casa. E unha vez rematada así a solemnidade do pequeno acto, no ambiente distendido, un deles preguntoulle como se arreglaba para facer tantas cousas. E meu pai respondeulle, fundamentalmente son 3 cousas. Eu durmo pouco, teño uns horarios moi ríxidos para o traballo e ademais non perdo tempo vendo a televisión. Noutra ocasión, escribe a súa dificultade para o descanso. Di: a miña existencia son unha serie de esforzos encamiñados a render sempre un pouco máis. A consecuencia é que xa me esquezo do que é o acougo e cando tomo vacacións atópome desorientado porque non sei descansar. Don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, felicitou a Irmandade da Sanidade Galega pola escolla que se fixo este ano para reivindicar unha figura intelectual de proxección europea. A todos os novos irmandiños desta Irmandade que cumpre unha función fundamental a hora de afianzar e de espallar a lingua galega nun ámbito que tradicionalmente lle foi bastante legado como é o sanitario. Xa sei que dentro da medicina rural a realidade era outra con respecto ás grandes instalacións hospitalarias, algo disto se falou aquí, pero que o importante é que nos últimos anos tes avanzado nese sentido, como dicía Flora, sabemos que nos
quedan moitísimas cousas por facer, moitísimos profesionais por convencer, moitísima formación que dar, moitas ferramentas que poñer ao vosso alcance, unhas tecnolóxicas, outras xa máis clásicas. Pero o que sí é certo é que o vosso esforzo a partir desde hoxe, e moitos de vos xa vides facendo a toda agora, por comunicar e por romper con ese efecto bata blanca que antes se comentaba aquí, pois vai ser un aliado fundamental a hora de apoiar a función que dende os que nos toca ostentar responsabilidades públicas estamos facendo en colaboración coa Asociación de Funcionarios, neste caso, coa Irmandade Sanitaria e todas as institucións representadas nesta mesa. Vou rematar xa, porque este acto é moi longo, pero non quero facelo sen antes dicir que o camiño andado non foi fácil, pero sí temos mostras de que o galego chega a estas instalacións. Antes comentaba Pablo, hai dificultades que hai, por exemplo, nese gran hospital que é o Álvaro Cunqueiro. Bueno, remitiríame ao seu propio nome, non? Cando o hospital se chama Álvaro Cunqueiro xa por algo, é unha intencionalidade de galicización dentro desa grande estrutura fundamental para a nosa sociedade e para todas as sociedades do mundo, como é a sanitaria. E por último, facer unha reseña a don Domingo García Sabel. Hoxe presentamos este libro editado polo Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades. Vos levádelo con vos, cada un e cada unha de vos. É un libro que nos abre unha fiestra a reflexión sobre o que debe ser a sanidade e o que é pensar e repensar a atención aos galegos e ás galegas. Iso que vos facedes con tanta proximidade e con tanto tacto e con tanta interlocución co que está do outro lado da mesa ou que está en riba dunha camiña, fixo García Sabel non só desde esa perspectiva, que tamén a tiña como bo galeno, senón tamén como pensador, como ensaísta, como reflexionar como temos que atender a eses pacientes e en que medida o contorno que nos rodea pois condiciona xa non a súa propia vida, senón tamén a propia praxe terapéutica que teñamos que recurrir con. O alcalde do Concello de Santiago, don Xosé Sánchez Bugallo, debullou polo miúdo os valores intelectuais do doutor García Sabel, referindo algunhas anécdotas do médico humanista e galeguista. Para min é hoxe unha enorme satisfacción personal e institucional asistir a este acto, por moitas razóns que algunha contarei máis adiante. O primeiro que quero facer é felicitar a Asociación de Funcionarios e a Irmandade da Sanidade Galega polo seu traballo constante, polo seu compromiso constante e pola celebración destes actos. Porque falamos de Domingo García Sabel, de unha persona que tuvo unha vida longa, de miles de facetas, de montóns de facetas, intensa e densa. É moi difícil, incluso un acto como este, a pesar de que teño unha certa duración, tocar todas esas facetas. A de médico e humanista, a de intelectual comprometido e a de, non sei se chamarlle responsable político, pero era un responsable político, primeiro como senador por designación real e máis adiante asumindo a delegación do goberno nomeado pola UCD e posteriormente mantido por Felipe González durante 14 anos. Ao final, eu creo que ninguna persona desempeñou tanto tempo a delegación do goberno en Galicia como el, foron sobre 15 anos, máis menos. Por lo tanto, foi un período moi dilatado de tempo que ademais permiteulle manter unha vida activa en todos os sentidos hasta os 90 anos, que non é habitual nin é frecuente. Por lo tanto, unha vida activa e intensa. A min o que sí me gustaría salientar de Domingo García Sabel hoxe, en este momento, son dúas facetas que me parecen moi importantes. Alguna xa se falou e non vou a insistir, o seu compromiso con Galicia, o seu compromiso galeguista, pero eu quería salientar hoxe o seu pragmatismo. Domingo García Sabel era un home moi pragmático, probablemente sería, como decía Teresa, e ao mellor aí estaba a inspiración de Ramón Piñeiro. A principios dos anos 80, a finales dos anos 70, ese grupo de personas constituyen un colectivo que se chama Realidade Galega. E deciden facer algo utilizando un término que hoxe está de moda, que é a transversalidade. Pechou o acto o reitor da Universidade de Santiago, don Antonio López Díaz, cun parlamento de emocionadas palabras para o que, sen dúbida, foi o personaxe máis emblemático da Escola Médica Compostelá.
E escolleron para celebrar esta sesión pois a figura de Domingo García Sabel. Acabamos de descubrir un busto no que hai pois recollido en moi poucas palabras pois prácticamente todo o que está na súa vida. Dice ali mestre clarexador, curador de doenzas e esculcador da nosa identidade. Me parece que é unha síntese moi ben acaída dunha vida que é moi difícil reconducir a poucas palabras, pero quizás aí está recollido pois o máis esencial de toda esa traxectoria. Eu atopei unha entrevista del do ano 77 no diario Pueblo, xustamente pois 10 ou 15 días despois de ser elixido presidente da Real Academia Galega, porque foi todo o que se dixo, pero tamén foi presidente da Real Academia Galega, unha mostra máis dese compromiso coa lingua e coa cultura e dese compromiso coa identidade galega. É difícil entender como alguén pode chegar a ter tempo para facer tantas cousas. E polo que nos contou Teresa, pois foi tamén un exemplo deso que decía Lennon, non? De que a vida son as cousas que nos pasan mentras nos empeñamos en facer outros planes. Seguramente a súa traxectoria non era o plan inicial da súa vida, pero as cousas van pasando, ocurren como ocurren, e, bueno, pois, por outro camiño, pois, conseguiu unha vida absolutamente plena, satisfactoria, con todas as facetas e das que todos somos moi debedores. Bueno, pois aí, en esa entrevista, hai cousas que, retomadas, estamos falando do ano 77, non había aínda Constitución, e, bueno, pois, ademais de que lle preguntan cales son as 3 liñas fundamentais da súa vida, e di claramente que a humanización da medicina, unha visión totalizadora do home, da humanidade no sentido máis amplio da antropoloxía, e terceira, e moi importante, a súa reivindicación da cultura e da lingua de Galicia. Isto o di el no ano 77 nunha entrevista no diario Pueblo. E aí, en esa entrevista, falando de lingua e falando de cultura, pois fai outras afirmacións que, claro, pasaron 30 anos e ás veces agora incluso se empezan a pôr en cuestión. Demanda, lóxicamente, como non podía ser menos, a cooficialidade da lingua galega, demanda que os mestres tiñan que falar en galego porque os nenos coñecían o galego das súas casas e era a vía para aprender, pero, e ten moito que ver coa irmandade coas que estamos aquí, ou coas irmandades, este movimento que trata de promover a lingua galega nas distintas accións, dicía, pero non só eso, sino que teñen que saber galego e teñen que falar en galego, pois os médicos, os abogados, os funcionarios, porque senón estamos facéndolle un fraco favor cando obrigamos a un galego a que vaya a calquer servicio público a que teña que falar en outra lingua que non é a súa, que non é a lingua propia. E hoxe, pois, xa digo, pasaron moitos anos, pero ás veces ainda podemos ler que se cuestione, que se poida dicir que o galego é a lingua propia de Galicia, como se eso fora algo pouco natural, cando é o máis normal, o máis habitual. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. A cantante Lucía Pérez interpretou varias pezas musicais que foron celebradas polo público asistente aos actos de celebración da Asamblea da Irmandade da Sanidade Galega e da homenaxe ao doutor García Sabel. Figueiriñas que plantei, prados, ríos, arreboredas, pinares que move o vento, pasariños filladores e asiñado meu contento, muiños dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igresiña do lugar, amoriñas das silveiras que lle daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero, quen puidera non deixar
Adiós, adiós que me vou, erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min hai coitadiño nunca máis han de tocar. Xa sei ben lonxe, máis lonxe, cada bala de un dolor, o me sollo sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridinha, adiós por sempre quizais, digo este adiós chorando dende a beiriña do mar. Non me olvides, queridinha, sin morro de soidade, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos.